Para poñer un pouco de cordura neste tema, dámoslle paso á especialista. Ola chicos, aquí estou unha semana máis, eu, a especialista. Esta semana vou poñer un pouco máis seria do habitual, porque vou tratar un tema como a importancia que se lle dá á moda e ás tallas na sociedade actual. Vos, cando ides mercar un pantalón ou unha chaqueta, a que non usades sempre a mesma talla? Un día colledes a 40, outro día a 38... Debido a isto, o Ministerio de Sanidade propuxo en 2008 unificar as tallas, polo que realizou un estudo entre numerosas mulleres españolas e determinou que o seu corpo podía ser de 3 tipos. Deste xeito, o 39% das mulleres españolas serían cilindro, o que quere dicir que peito, cintura e cadeira son do mesmo tamaño. O 36% serían diábolo, é dicir, o peito e a cadeira teñen aproximadamente o mesmo diámetro, mentres que o 25% sería campá. O peito e a cintura serían máis ou menos iguais, mentres que a cadeira sería máis ancha. Pero, realmente as mulleres somos así? A nos gustaríanos ir pola rúa e que de repente nos dixesen mira ese cilindro ou mira aquele diábolo? Eu creo que debería haber tallas para todas, pero sen ter que discriminarnos por ser dunha forma ou doutra. Realmente non se unificaron as tallas e estamos igual que ao principio. Quizáis non se faga porque non é viable economicamente e queremos seguir promocionando a muller perfecta cunha talla 34. E os homes? Por que non se fan estudos deste tipo para eles? Que pasa, que non somos todos iguais? Debemos romper cos estereotipos de que a moda só é para mulleres. E isto pode levar a que moitas persoas, tanto homes como mulleres, aínda que si é certo que na súa maioría son mulleres, aínda que o número de homes cada vez vai en aumento, callan en enfermidades como a anorexia ou a bulimia. Oímos falar moitas veces da anorexia, pero que quere dicir realmente? A anorexia é un trastorno alimentario que se caracteriza pola falta normal de apetito e que ten unha orixe psicolóxica. Afecta polo xeral a mulleres e adolescentes e pode chegar a ser moi grave. Existen diferentes tipos de anorexia psicolóxica, que son anorexia nerviosa primaria, na que só existe o medo a subir de peso, anorexia de tipo restritivo, que limita severamente a ingestión de alimentos, sobre todo carbohidratos e graxas, anorexia nerviosa secundaria, que é consecuencia dunha enfermidade psiquiátrica, como a esquizofrenia ou a depresión, a purgativa e con ingesta compulsiva, tamén chamada bulimia, e a vigorexia, aquela na que no enfermo presenta unha preocupación obsesiva polo físico e unha distorsión do esquema corporal, que pode levalo a unha adicción á actividade física. Profundizando na bulimia, forma parte dun trastorno psicolóxico e alimentario. É unha conducta durante a cal o individuo alónsase das pautas de alimentación saudable, consumindo comida en exceso en períodos de tempo moi curtos, o que xera unha sensación temporal de benestar, para despois buscar eliminar o exceso de alimentos a través de xaxún, vómitos, purgas ou laxantes. Realmente queremos unha sociedade tan preocupada polo físico? Estas dúas son enfermidades que se deberían de previr, buscando non darlle tanta importancia ao físico e queréndonos tal e como somos. Iluminouvos unha vez máis coa súa sabedoría, Cris, a especialista. E como cambiaría a moda co paso do tempo? Xiana e Inés infórmanos a súa maneira. Hola, somos Xiana e Inés. E vamos vos a dicir tendencias de antes e agora. A miña nai puña pantalóns de campá, pois eu agora levo os de pitillo. Na idade media bañábanse con camisón. Agora, hasta algúns van en pelotas. Antes levábanse camisetas de manga larga e con manga picuda. E agora levanse sisas con arnés. Antes levábanse saias longuísimas. Eu agora levo saias moi curtas. Antes levábanse as plataformas. Eu agora levo tacóns de 50 centímetros. Antes levábanse o pelo longo, marrón e entre agora podese levar cresta multicolor. Antes, os ollos marróns con gafas de cu de vaso. Agora podes levar ollos vermellos con gafas Ray-Ban super caras. Despídense desde aquí as mellores reporteiras. E como será a roupa noutros lugares? Noutros lugares, en Fontiñas. Un pouco máis lonxe. En Coruña. Mais aínda. En Ardebullo. Aí tamén, aí e en todo o mundo. Infórmanos Marcos Salazar. Hola, son Marcos. Sen sair de Conso vou facer un percorrido sobre a roupa. Estoy con Rasa. Tienes una ropa muy bonita. ¿Cómo se llama? Se llama panuelo en español, pero en árabe tiene muchos nombres. Por ejemplo, Gemar. ¿Tienes
¿Tienes muchos? Sí, tengo muchos y de todos los colores. ¿Cuál es tu color favorito? Marrón y rosa. Gracias. De nada. Estoy con Urska. Urska, ¿de dónde eres? De Eslovenia. ¿La ropa de aquí es diferente a la ropa de allí? No. ¿Cuál es tu ropa favorita? Esta. ¿Falda o pantalón? Pantalón. ¿Botas o zapatos? Botas. ¿Tu color favorito? Verde. Allí en Eslovenia ahora hace más frío o más calor. Más color. ¿Y allí qué se llevaría ahora? Lo mismo como aquí. ¿Te gusta llevar bolso todos los días? Siempre. ¿Pendientes? Sí. ¿Gorro? Sí, sí hace frío. ¿Anillos? No, nunca. Gracias. Estoy aquí con Karin. Karin, ¿dónde estuviste de vacaciones? En Marruecos. ¿Qué ropa llevaban allí? Pues ropa normal, no van a ir desnudos, ¿no? Yo pensaba que llevaban jalaba. ¿No llevan? Só a veces. ¿Cando? Cando van a rezar. ¿Todos los días? Sí, 5 veces. ¿Cuántas horas? Pois 2 horas o día, cada 2 horas. Gracias. Hola, Sara. Dixeron que eras unha muller moi viaxeira, é certo? Sí, é certo, estiven en moitos sitios. Mas desta semana é de roupa. Que é o máis raro que viches? Pois o que máis me chocou foi no Sáhara, que a xente vai moi tapada, sabes que levan velo, pero o que máis me chocou é que levaban guantes de esquiar. Algúnha outra aventura que nos podes contar? Bueno, pois se falamos de moda, podoche falar de Italia, que todos os italianos son os máis fashion do mundo e que a ningún lle falta unhas gafas de sol que son máis grandes que a súa propia cara. E deixamos para a final o mellor, o ranking dos rankings, o ranking de Conxo. Como viste a xente de Conxo? Inés trouxe unha amiga para Conxo FM. Chicas, adiante. Hola amigos, está aquí a vosa queridísima reporteira Inés. Hoxe non estou só, acompáñame unha gran amiga e compañeira que comeza hoxe con nós. Ela é a incomparable Rosy. Hola, son Rosy e comezo con Conxo FM porque escoitei os programas e encantáronme. Quería formar parte do equipo e aquí estou. Déixame de rollos e imos comezar. De que falamos esta semana, Inés? Agora que coñecemos un pouco máis da moda, imos facer un pequeno ranking daqueles de Conxo que creen que van á moda. Quen estará dentro do ranking? Estades todos temblando, non? Vamos a ver quenes son os elixidos. Comezando pola base do ranking, atopamos a nosa reporteira Inés. Pero bueno, como me metestedes aí? Tranquila, muller, tranquila. A Inés gustan as pulseiras última moda. Véxase nas de Sara Carbonero e as que teñen forma de animais, flores, letras. Leva sempre pantalóns axustados coas súas botas. E a xogo, como non? Todo elo combinado cun fular verde, branco, negro. Tenos de todas as cores. E cando ten que ir de chándal, quita o antes posible. Bueno, pensei que ia ser peor. Non vos portastedes de todo mal. Despois atopamos aos amigos os que lle gusta ir impecables, coa súa roupa rapeira. Se os pisas nos tenis, perigo. Van a cambialos a casa e os seus pantalóns brancos nin tocalos. Teñen que ter cuidado ata de onde se sentan e eles son Kevin e Raúl. Non podemos esquecernos da nosa presentadora Luisa, esa rapaza simpática que sempre ten un sorriso na boca, combinado cos seus adelos, pendentes de tous, anel de tous. Como podedes ver, gustanlle estas xoias tan coñecidas. Ten grandes cantidades de roupa. Ela sola podería montar unha tenda. Nunca repite modelito e procura ir sempre á última moda. É a inconfundible Miss Cornes. Despois atopamos a unha que poderíamos dicir que lle gustan os tacóns, xa que non sabe ni os que ten. Non os quita nin para dormir. Ten os negros, marróns, brancos e cando sae pola noite empeza a prepararse pola mañá. Leva os ollos supermaquillados e combinados coa roupa do día. Ata fai xinasia maquillada. E iso de levar a cara lavada non vai con ela. É a miña queridísima, pero sen pasarse, Irmá María. Agora atopamos unha incorporación recente de Conxo FM. Eses zapatos de pel de serpente causan furor alá por onde vai. Ten camisetas con estampados de animais, leopardo, cebra. Vai de leggings ou pantalóns vaqueiros pitillo combinados sempre cunha camisa chic. Sen olvidar os seus bolsos que os ten de todos os tamaños e formas. Ela é a nosa reporteira María. Queremos rematar este ranking particular coa nosa antiga presentadora Raquel, que leva sempre o seu pelo longo e rizo perfecto, combinado con horquillas, peinados diversos. Cando chega a casa e quita o uniforme, convértese nunha muller á última. Ten unha gran variedade de bailarinas que combina con vaqueiros ou vestidos, según a ocasión. E se por ela fora, iría de tendas todos os días. Temblá de tendas, que aí vai Raquel. É a nosa Miss Conxo.
Ata a vindeira semana, despídense de vos Inés e Rosy. Esperamos que vos gustase este especial ranking. Bueno, chicas, non quero entrar en polémica, así que non comentarei nada. Bueno, amigos, esto foi todo desde Conxo FM. A radio da forza mental, Conxo FM. Marchamos, pero como despedida final facemos vos un regalo. Con todos vos, o grupo que máis sona en todo Conxo. Provisional! Provisional! Yeah. Provisional, hermano. Esto es Intensos destellos salen de mi boca iluminando el cielo, tan puros y bellos, aún así les tienes miedo. Tanto miedo de que esta mierda te enganche. La rafobia es tu droga y no puedes escapar. Siento el terror recorriendo tu espina dorsal. Provisional, destroza tu cerebro de forma mental. Animal que te devora poco a poco. Un ángel caído que se transformó en demonio. Saca tu arma, te desarma, alma grabada. Te clava su espada, ya no eres nada. Hermana de la muerte, Cora escucha su llamada. Te consume en la cama, estás escuchando rafobia. Es así como se llama la manada. Te amamanta, así en su blanca manta. Te alimenta con veneno que te raja la garganta. Niño, niña sensata, ¿qué hora estás perdido? Eres un suicida al borde del precipicio. En picado nada frena tu caída. Y es que esto te gusta tanto como la nicotina. Estás adicto a ella en un estado salvaje. El miedo te invade, pierdes todo tu coraje. Historiales demuestran todo lo que has sido. Enfermedades pronto caes en el olvido. El tiempo vivido forma parte del pasado. Como una marioneta estás tú siendo utilizado y solo quieres escucharla una y otra vez. Muerdes el anzuelo como si fueras un pez. Ves que nada puede curar tu maldición. Ahora vives el rap como una película en acción. Buscas la solución a la canción. Encarnación del mal, un miedo creado del miedo de provisional. Te gusta escucharla y te taladra los oídos. 3 segundos en la radio y esta ya te ha cogido. Sientes pánico ante lo que se avecina. Mueres por la noche, por el día resucitas. No hay medicina que cure tu enfermedad. Es una obra inerte que rebosa de maldad. No se le puede ganar, la batalla está perdida. El poder de la palabra le pertenece tu vida. Y ahora temes lo que viene. El veneno entra en tus oídos, ya no te sostienes en pie. Tienes miedo de la mierda que te envuelve y que te gusta. Explícame, cojones, ahora ¿qué coño te asusta? El hip hop me envolvió, me dejé llevar. Mi mente es un arma formada principalmente por rap. Mucha gente tiene la razón nublada. Es evidente que las cosas nuevas causan mala entrada. Así lo dictaminan toyacos y bacalas que utilizan el rap como una moda pasajera y mala. Rafobia consume su cerebro diminuto. Envuelve almas necias que requieren sustitutos. La rutina que arruina las ruinas de frases y bases. Crítica de métrica sin entrar en detalles. No falles, chaval, Rafobia espera en las esquinas. Si la subestimas, tu final llega, se avecina. Necesitas vitamina, Rafobia agobia tu tráquea. Tienes miedo de competir, por eso te plantas. El micro con tu ritmo salta y pierdes la pelea. La Rafobia está en ti, aunque no lo creas. Veas lo que veas y oigas lo que oigas, no te fíes. Diles que les jodan mientras ríes. El rap son los raíles de mi vida, que es un tren. Si gracias a él puedo creer y estar fetén. Unos lloran, otros cantan, captan, raptan cada clan. Acto de rap, acto exacto, ¿dónde coño están? Todas las bocas que aquí brillan sin cesar, que hablan por hablar para joder y sin pensar. El tiempo muerto consumido por el perdido es pasado. Aliento malgastado, privado de su destino. Dar al rapero un respiro para seguir vivo. Sobre el folio lleno de escritos y seguir dando gritos de euforia. Mientras tu futuro está arruinado por culpa de un papel en blanco que estaba callado. La historia de un poeta que vivía acojonado, que lo perseguía un ritmo por el que acabó ahogado. Rafobia, provisional, provisional. Rafobia está claro, colgado, recordado en la memoria. Así es la historia y así la he contado. Rafobia causa estragos en parados mal parados. Te gusta, te engancha, para esto ya no hay revancha. Se abalanza en tu cabeza como si fuera avalancha. Te agarra, te atrapa, te asfixia, te mata. Ser inanimado ya no sirves para nada. No corres, ni ríes, ni lloras, ni piensas. No tienes alma ni vida, tampoco tienes conciencia. Te estresa, te agobia, te produce euforia. Lo siento, hijo puta, estás infectado de Rafobia.